Non entendida tanto como mecanismo de elección de gobernos mediante sufragio, senón
sistema de imperio da lei, coas debidas garantías e tutelas das liberdades e dos dereitos individuais dos cidadáns e das cidadás. Neste sentido, os mecanismos de transparencia e de bo goberno funcionan como contrapesos que garanten a protección da cidadanía fronte ás hipotésicas arbitrariedades do poder público. As incompatibilidades das persoas que gestan altos cargos, a publicidade das actividades do goberno e o exame cidadán de toda esta información supoñen mecanismos de control e de limitación do poder estatal frente ás liberdades civis. No ordenamento xurídico estatal, xa a propia Constitución prevé como unha obriga a regulación de acceso cidadán a determinada información administrativa. Ao mesmo tempo, o dereito fundamental á participación nos asuntos públicos, enunciado no artigo 23, non se debe entender limitados, como dicíamos, ao dereito de sufragio, senón a capacidade da cidadanía de ser un actor fundamental no seguimento, control e vigilancia das actividades dos poderes públicos. Con esa vocación, as Cortes Xerais aprobaron a Lei 19/2013 do 9 de decembro de transparencia, acceso a información pública e de bo goberno. Unha norma que é, na súa maior parte, de contido básico e, en consecuencia, resulta de aplicación ás institucións autonómicas e locais no prazo de 2 anos dende a súa entrada en vigor, tal como está indicada na disposición derradeira novena de dita norma. Esta lei establece as obrigas de difusión de determinada información pública a través de Internet, concretando un catálogo mínimo de datos que ofrecer. Por outra banda, regula o dereito da cidadanía a solicitar do goberno calquera outra información pública que xulgue oportuna, concretando os límites dese dereito e establecendo a posibilidade, en todo caso, de recursos contra resolucións denegatorias emitidas pola Administración. No eido galego, a rendición de contas fora xa abordada por dúas leis específicas. Por unha banda, a Lei 9/96 do 18 de outubro de incompatibilidade dos membros da Xunta de Galicia e altos cargos da Administración Autonómica e, por outra, a Lei 4/2006 do 30 de xuño de transparencia e boas prácticas na Administración Pública Galega. Ambas as dúas normas teñen a súa ferma no deber fundamental encomendado polos Estatutos de Autonomía aos poderes públicos galegos de facilitar a participación de todos os galegos na vida política. E teñen o seu sustento legal no artículo 28.1 do mesmo Estatuto, que recoñece a competencia da Comunidade Autónoma Galega para regular o réxime xurídico da Administración Pública de Galicia. As dúas leis supuxeron importantes avances no control da actividade pública en Galicia. A Lei 9/96 fixou o primeiro réxime de incompatibilidade dos representantes públicos de Galicia, instaurando as precaucións necesarias para garantir a súa executividade e imparcialidade. A Lei 4/2006, pola súa banda, introduciu a transparencia como principio rector da actividade da Administración Autonómica e supuxo a concreción legal de prácticas hoxe habituais, como a publicación de información sobre convenios e contratos públicos, as convocatorias de subvención e as resolucións destas, ou información retribuída dos cargos públicos. O contexto social e tecnolóxico dos últimos anos fan que estes dereitos sexan demandados con máis forza, garantidos a todo momento, en parte, mediante disposicións guiadas como o artículo 37 da Lei 30/92 do 26 de novembro de réxime jurídico das administracións públicas e do procedimento administrativo común. Estes dereitos teñen así mesmo a súa plasmación no artigo 6.2 da Lei 11/2007 de 22 de xuño de acceso electrónico dos cidadáns aos servizos públicos, cuxa disposición final terceira fala especialmente das administracións locais. Por outra parte, o artículo 70-3 da Lei 9/85 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local, introducido por a Lei 57/2003 de 16 de decembro de medidas para a modernización do goberno local, establece literalmente unha relación similar á citada disposición final o seguinte: as entidades locais e, especialmente, os municipios deberán impulsar a utilización interactiva das tecnologías de información e a comunicación para facilitar a participación e a comunicación dos veciños para a prestación de documentos e para a realización de trámites administrativos de presentación de documentos e para a realización de trámites administrativos de enquisas e, no seu caso, de consultas cidadáns. As diputacións provinciais, cabildos e consellos insulares colaborarán cos municipios que, pola súa eficiente capacidade económica e de xestión, non poden desenvolver en grado suficiente o deber establecido neste apartado. Este precepto debe entrar en conexión con o novo parágrafo N do artículo 25.2 da Lei 7/85, segundo o cal corresponde aos concellos a promoción no seu término municipal da participación
dos cidadáns no uso eficiente e sostible das tecnoloxías de información e comunicación. Tanto a Lei 27/2013 do 27 de decembro como a Lei 19/2013 do 9 de decembro de transparencia, acceso a información pública e bo goberno, xunto con outras normas recentes como actualmente en tramitación reguladoras do chamado goberno aberto, permiten afirmar que as entidades locais teñen suficiente base xurídica para implantalo, sendo un dos seus piares esenciais o citado principio de transparencia. A Lei 19/2013, na súa disposición adicional novena, establece que os órganos das comunidades autónomas e entidades locais disporan dun prazo máximo de 2 anos para adaptarse ás obrigas contidas nesta lei. As obrigas de transparencia e bo goberno exigidas por estas leis foron uniéndose ao longo dos anos outras obrigas en leis sectoriais reguladoras de materias como a subvención e ordenación urbanística, as prestacións sanitarias, o sistema de arquivos, a calidade dos servicios públicos e mesmo a propia lei 16/2010 do 17 de decembro de organización e funcionamento da Administración Xeral e do sector público autonómico de Galicia. En calquera caso, a crecente exigencia cidadá de control público da actividade das institucións, así como a necesidade de adaptar as leis existentes ao novo marco legal derivado da aprobación da nova legislación básica, aconsellan a aprobación dunha nova ordenanza de transparencia. Unha nova norma que, ademais de avanzar nos pasos dados pola legislación previa e superalos, integre nun mesmo texto toda a regulación referida á rendición de contas do Concello de Cambados, tanto no que respecta aos datos derivados da súa actividade administrativa e gobernamental, como no tocante aos mecanismos do control das súas prácticas por parte das persoas que teñen responsabilidades públicas. A transparencia e a súa consecuencia práctica, a participación, son dos principios fundamentais nos Estados modernos. A Constitución española incorpora o seu texto en forma de dereitos, algún deles fundamentais, e, polo tanto, da máxima importancia e protección. En canto a identificación deste goberno aberto, os seus principios, transparencia, datos abertos, participación, colaboración, que a administración local non cabe ninguna dúbida. Goberno aberto é aquel que basea a transparencia como medio para a mellor consecución do fin de involucrar a cidadanía na participación e na colaboración co público. Consideramos que é momento de ser conscientes de que na sociedade aparece un novo escenario tras a revolución das tecnoloxías de información e as comunicacións a principios do século XXI. Un goberno que non rende contas ante o cidadán non está legitimado ante o mesmo, dado que a administración local é a administración máis cercana ao cidadán e o couce inmediato da participación deste nos asuntos públicos. Parece ser, sen dúbida, a máis idónea para a implantación do goberno aberto. Débese ter en conta que no presente momento histórico dita participación materialízase fundamentalmente a través das tecnoloxías de información e as comunicacións. Se ben, non cabe ignorar mecanismos non tecnolóxicos, como a iniciativa popular ou os orzamentos participativos. En canto a participación cidadán, históricamente a legislación sobre o réxime local viu regulando de forma amplia, tanto a nivel organizativo como funcional, legislación que podería e debería completarse cun ordenado regulamento de participación de acordo ao artículo 70.1 da Lei 7/85 de 2 de abril. En canto a estrutura da presente ordenanza, esta consta de 39 artigos divididos en 7 capítulos, así como unha disposición transitoria, unha disposición final única e un anexo, no que se contemplan os criterios concretos a introducir como publicidade activa da información na página web. En canto a estrutura da presente ordenanza, esta se divide en 7 capítulos. No capítulo 1, baixo o título Disposicións xerais, establecese o obxecto da norma, que é a regulación da transparencia da actividade do Concello de Cambados, así como o exercicio do dereito de acceso á información pública. O capítulo 2 dedica aos principios de información pública, a partir da definición da mesma contida na Lei 19/2013 de 9 de decembro. Regula os dereitos de acceso, límites ao mesmo e protección dos datos persoais, os medios de acceso e as unidades responsables de información pública. O capítulo 3 regula a publicidade activa de información, isto é, a información pública que as entidades competidas dentro do ámbito da aplicación da ordenanza, por ser a máis representativa da actividade da administración local e a maior demanda social. Tamén establece o lugar de publicación, órgano de competencia e os plazos de publicación e de actualización. No capítulo 4 regula-se o procedimento de acceso a información pública, é dicir, a transparencia pasiva, o que inclúe os trámites de acceso á mesma dende a solicitude ata a resolución e a forma de acceso á información. O capítulo 5 dedícase a transparencia colaborativa, regulando o régimen de reutilización de información pública, cuxo objetivo fundamental é a xeración de valor público na cidadanía no ámbito social, innovador e económico. Esta reutilización non se aplicará aos documentos sometidos a dereitos de propiedade intelectual ou industrial, sen prejuízo do resto dos límites establecidos
normativa vixente na materia, particularmente na Lei 37/2007 de 16 de novembro sobre a revitalización de información do sector público. Ao capítulo 6 regula o régimen de queixas, reclamacións por vulneración da mesma, así como de infraccións e sancións, e o régimen disciplinario por el cumprimento da ordenanza. Por último, o capítulo 7 regula o sistema de apreación e seguimento da norma, que establece a competencia xeral da alcaldía para o desenvolvemento, implementación e execución da mesma, ditando no seu caso as medidas organizativas, así como de formación, sensibilización e difusión que correspondan. Esta nova ordenanza de transparencia, xunto coa retransmisión en directo do Pleno do Concello de Cambados, unha vez publicado no BOC a modificación aprobada do Regulamento Interno do Pleno Municipal, vai permitir ao Concello de Cambados estar a vanguarda na transparencia municipal, non só a nivel da comarca do Salnés, senón a nivel estatal, xa que a dita ordenanza vai levar consigo a creación dun portal de transparencia no dominio transparenciacambados.gal, que xa está disponible na rede para os vecinos de Cambados, e que teñen o seu dispor toda a documentación que para a presente ordenanza se vai facer pública nos medios telemáticos, tendo en conta que pouco a pouco irá actualizando a documentación con o aspecto visual da mesma, xa que se desta página todavía unha versión beta e non na súa finalizada, pero que xa dispón abundante documentación para ser presentada ante os vecinos de Cambados. Gracias, Suso. Luis, por favor. Sí. Ben, pois, nos entendemos que a loita contra a corrupción é un compromiso de todos os partidos, de toda a ciudadanía. E a verdade é que a corrupción, ademais, pois é un dos grandes problemas que en España, se tivo España hasta estes días, é unha das maiores preocupacións que teñen os ciudadanos a día de hoxe, según as encuestas que se valoran. A verdade é que nos entendemos que, por suposto, para luchar contra a corrupción é interesante este principio de transparencia e estamos de acordo con esta ordenanza e en este punto do orden do día. Os ciudadanos deben coñecer aos seus gobernantes máis e mellor, e ademais isto é interesante, é importante, é unha parte, é un aporte, é un valor engadido para a democracia que, pois, eso que todos os vecinos e vecinas de Cambados, neste caso, neste municipio, pois coñezan os que están gobernando e para evitar precisamente posibles enriquecimentos, pois esta lei de transparencia, este principio de transparencia nace precisamente con esa filosofía. Ben, nós insistimos, decidimos que estamos de acordo con esta ordenanza de transparencia, entendemos que poderíamos ser un concello pioneiro e poderíamos, pois, ser incluso un referente, tantos concellos que vayan máis alá da lei, é dicir, que amplíen a lei. Nós creemos que deberíamos de tomar un acordo plenario entre todos os grupos políticos, creo que nadie ten nada que esconder en absoluto, e entendemos que se debería de facer unha declaración de 5 anos atrás, de todos os bens, de todos os concelleiros, concelleiras deste pleno municipal, donde, bueno, pues, digamos, xa hai uns formularios tipo que presentamos todos, ademais, cando nos presentamos cando collemos acta de concelleiros, pois presentamos e rellenamos un formulario tipo onde temos que declarar as nosas propiedades, o mobilizado, os bens móveis e inmóveis, etc. Nós creemos que nesta lei de transparencia, pois, como decía, debemos ir 5 anos atrás. 5 anos atrás, como mínimo, si queres ir a ver, podemos ir a ver, pero por lo menos 5 anos atrás. E logo tamén entendemos que se debe de incorporar, pois, nesta mesma declaración a dos nosos cónyuges. Bueno, neste caso eu non estou casado, pero entendo que a miña parella, pues, debería facer. Sei que legalmente non é fácil poder exigir que unha persoa que está vivindo contigo, pero non ten unha relación de conyugal, pois, esa declaración. Pero, bueno, pois, se estamos de acordo, pois xa será cuestión de que todos aqueles que non estemos en matrimonio, decidamos que as nosas parellas teñen que ter tamén
se prohíbe que a maiores, pode ser legal, a lei pode permitir que a maiores un pleno da corporación local pida e solicite os criterios que consideren necesarios. E, desde logo, nós non temos nada que analizar, en absoluto, e creemos que, ademais, deste xeito teríamos un concello modesto e un concello pioneiro, non sei se en España, pero probablemente en Galicia. Gracias, Luis. Perdona, no sé si te entendí bien. Faltas administrativas también. Multas retiradas de carnet, de puntos de carnet, todo eso también. Pero creo que se incluiría en esa propuesta que facedes tamén as faltas administrativas. Bueno, tamén vale, considero que un pouco de campados, por exemplo, que se decía bien matou a alguén, creo que o saberíamos. Non faría falta ni papel público. Aquí todo o mundo sabería que algún conselleiro matou a alguén, non? Pero bueno, non é sempre un pouco... Bueno, eu, por exemplo, ben conduzco, que me dá totalmente igual, pero é certo, das faltas administrativas tamén que un pouco creo que non ten importancia que alguén lle puxere un día unha multa por aparcar. Quero decir, non ten relevancia política, nin é de interese para a ciudadanía se un día aparcarse en un sitio onde non se aparcar. Me parece que non le parece algo superfluo, pero bueno. Bueno, gracias. Paso ya palabra a Suso. Gracias. Sí. Vamos a ver, a mí sorprende estas clases de transparencia por parte do Partido Popular. Eu lembro-me fai 3 anos, cando introduce o pleno para recriminar que estaba grabando aí sentado, que estaba grabando o pleno, que non se podía gravar. Hoxe está emitindo en directo. Calquer vez tiña de cambiados por ver o pleno en stream. Acordo cando se aprobou esa modificación, que dixetes que por lei, que non se podía por lei, non que te casi que lo viera. Pero hoxe está se facendo. Lembro-me tamén fai 2 anos cando compraron o interventor e pedí unha copia da conta xeral, como se me dixo que non, porque había certos reparos que non podían sair do, digamos, do concello, que non se podían facer públicos, e cando teñi prescritos e se me deu copia. Por eso que o tema da transparencia é ter voluntad de facela, non é só chegar ao pleno aquí e pedir os bens, porque claro, falase dos bens da muller, e dos pais, dos fillos, dos primos, dos tíos, dos testaferros, dos de cando ponemos o límite. Os que estamos agora, por favor, non me interrumpas, Luis, eu non te interrumpín na tua intervención, pido un poquinho de respeto. Onde ponemos ese límite? Vamos a ver, ponemos ese límite nos concellos actuais, ponemos, miramos os bens que tiñan, por exemplo, o anterior alcalde, ou o anterior alcalde aquí, digamos, o señor Luís, miramos os incrementos que tiveron algúns políticos no seu patrimonio, que, como dixo Fátima antes, todos os veciños de Pecapados sabemos máis ou menos o patrimonio que ten cada un de nós, non fai falta andar a presentar. Ou ponemos os bens políticos de Carlos do Partido Popular, por exemplo, ou Carlos, bueno, de povos veciños, por exemplo, de Ribaduña, non ten sentido no sentido de que eu xa vin esas declaracións, no Faro de Vigo, que uns días, cando vin, sorprendemos, eu estive lendo a lei para informarme se era viable ou non adaptar esa ordenanza, porque eu teño en conta o que opinan non só os partidos de oposición, sino a xente, os interesados en modificar unha ordenanza. Pedín ese xurídico que nos emitiron un informe, conforme si se podía incluir o que estaba solicitando, o tema de pedir digamos, a declaración de bens dos familiares, exigir nunha ordenanza, que se aporte, porque si se pon nunha ordenanza sería exigir que se aportara esa declaración de bens deses familiares, de primer grado, segundo grado, tercer grado, cuarto grado, o grado que nos queiramos. E tamén, si era preciso presentar un certificado de antecedentes penais, ou si era, digamos, legal obrigar a que unha persoa para facer a súa actividade política, digamos, porque se estabelecemos no ordenado de ser obligado o cumprimento, que presentara digamos, o certificado de antecedentes penais. O informe que me emitiu foi dicíndome que en contra de outro resumen do que, como remata o informe xurídico, a la vista do exposto se concluye que a obligación por parte das entidades locais de facer públicas
persoas unidas a estes por situación de feito ou similares. Con respecto aos datos de antecedentes penales, os datos de carácter personal relativos á comisión de infraccións penales ou administrativas dos representantes locales non poderán ser incluídos en ficheiros de administracións públicas. Razón esta, por lo que decae cualquier posibilidade de hacerlos públicos mediante su publicación nunha página web municipal. No primeiro caso, no tema de declarar as bens, chocamos co Código Penal, co dereito de secreto. Nós non podemos obligar a unha persoa que non está, digamos, dentro da corporación, porque a nos obliganos a lei 7/85 a facer esa declaración de bens, a presentar esa declaración de bens. Unha vez que nós políticamente escollemos presentarnos a ser concelleiros, seremos elegidos. Estamos obligados por lei a presentarla. Pero existe o Código Penal o dereito de secreto. Nós non podemos revolar os bens ou as propiedades dunha persoa que desaparece de feitos e se responde. Se esa persona non nos autoriza. Se non establecemos no ordenamento que se obliga a aportar esa documentación, estamos indo en contra dunha lei superior do Código Penal. Por rango de lei unha ordenanza non pode ir en contra do Código Penal. E por outro lado, o tema dos antecedentes penais que acabo de comentar, fíjate que mirei que tamén lín o anteproxecto da lei que se presentou nas Cortes. Estive mirando tamén o informe que fixo a Xente Española de Protección de Datos con respecto a este anteproxecto de lei que variou nese sentido, pero que a propia anteproxecto inicialmente especificaba que si a información solicitada contuvera datos especialmente protegidos en los términos de la normativa de protección de datos personales se les negará el acceso, salvo que el titular de los datos consiente expresamente y por escrito su divulgación. Os datos protegidos dentro da lei de protección de datos, por exemplo, son os antecedentes penais. O propio informe que variou a propia lei de transparencia especifica que non se poden facer públicos eses datos se non existe autorización expresa dese propio interesado. Nós incluímos nunha ordenanza que ten que publicarse eses datos e non contamos con esa autorización expresa dese concelleiro, estamos facendo unha ordenanza que por rango de lei calquer persona que levar en contra dela non se podría levar a cabo. Nós estamos no goberno para facer ordenanzas que se poden aprobar que se son legais. Entendemos que o tema de ser transparentes, que está ben, e nós, de feito, queremos promover a transparencia na sociedade de Cambados, que os plenos se poidan ver calquer persona, porque que teña Cambados que teña estranxeiro, e poida ver os plenos, é un avance na transparencia. Que calquer persona pode entrar na página web de transparenciacambados.gal, que poida ver o que cobramos, calquera das persoas que ten habitación no pleno, ou a relación de postos de traballo, ou os orzamentos, porque a página web do Concello de Cambados, que entramos no goberno, a última información económica que había publicada eran os orzamentos do 2012. Entramos no 2015. Co cual, nós creemos que sí que é bo que esa información e que a xente ten dereito a ver. Feito que aquel veciño que nace ao Concello e a pide, dáse esa información. O único que conteña datos especialmente protegidos pola Lei de Protección de Datos, que eso nos obliga a cumplir as leis de rango superior. O que non podemos emitir modificacións porque queremos saber os datos das mulleres, porque as mulleres temos que saber os datos dos pais, ou dos primos, ou dos cuñados. Claro, ten como límite, non ten sentido. O lógico é facer unha ordenanza que se adapte a lei que existe. E para iso hai unha lei de transparencia que deixa moi claro na propia lei de transparencia que datos se poden utilizar e que non. Porque enfróntase a lei de protección de datos. E a propia lei de protección de datos tamén establece, digamos, os datos que son de carácter protegidos. E no tema no tema dos datos que teñen unha protección alta, incluyen os datos de antecedentes penais. Con lo cual, si non temos ese consentimento previo, e non lle podemos exigir a ningún concelleiro que teña ese consentimento previo, porque ele, si non quere ou si non quere, teña antecedentes penais, pedido, teña si quere, de outro se do premio, conforme non teña antecedentes penais, a mí non me importa. Pero eu teño a página web do meu partido para publicar esos datos. Eu firmei un código ético onde se me presentaba, como outros partidos que estamos aquí, non sei o Partido Popular, a verdad, pero eu constame que tanto a persoa como o bloque, que teñamos ese, como o todo, pero bueno, non é algo que me interesa. Pero eu teño a página web do meu partido para si quero subir esos datos, subirlos, eu, personalmente, porque quero. Pero non podo obligar por ordenanza municipal a que un concelleiro teña que subir eses datos. Por que non? Porque vou en contra da lei. E non quero facer a
que se pode anular, ter que volver a modificarla, ter que volver a presentar, non ten sentido. Por eso que non podemos, digamos, aportar esa documentación. E despois, por último, o que comentaba dos 5 anos para atrás, 2 anos, 10 anos, a maioría de los que están aquí pasen a conselleiros entre a legislatura. Xa, eses datos xa están no Concello de Gambá, son públicos, porque non tiña que tener pedido, pues pódense dar. Eu non teño ese pedido, non teño problema en poner todos os datos de todos os concelleiros desde que se aprobou esta lei en 88, e que se o 95, que se obligou a presentar a relación de datos. A mellor vamos a alguna sorpresa con algún concelleiro, coas propiedades que ten. Pero eu considero que non, porque eu creo que o xusto que o requerimento, cando vai a ver, non vai a ser antes de entrar no Concello, vai ser a posterior. O lógico é que se pidieran eses datos ao sair do Concello, porque aí onde vai a ver requerimentos. Antes de entrar nunha administración, non existiría requerimento. E se esa persoa vendeu os bens ou o comprou, xa era o seu tema. Porque eu que 5 anos seguro que non tiña pensado estar aquí. Como momento, dixo un pleno, sacaba un móvil, se puximo a gravar, amenazasme a mí, mas a persoa que estaba comigo sentado, estamos fora. E feito soy na prensa. Por eso que, digamos que hai que ser transparentes, pero tampouco hai que ser desnudos, non sei se me explico. Eu creo que sí, que debemos de dar documentación, que debemos facilitar documentación aos vecinos que tienen dereito, e non te fai falta que veñan a pedila, que si temos a conta xeral esta exposición pública, que se poda cobrar na página web do Concello, eso é ser transparente. Ahora, pedir a relación de bens que tiñan fai 5 anos, porque se nos diga o caso, os únicos que creo que non somos concelleiros fai na anterior legislatura, era o Museo China, San Ramón, e non sei se algún do Partido Popular, pero creo que son só os únicos casos concelleiros, que non tiñamos, digamos, participación política, non estamos obrigados a presentar esa relación de bens. Non vexo lógica, igual por eso, non, simplemente eu creo que se fa unha ordenanza que se pode aprobar e que non veñe calquera persona que lee, que tumbe e que teñamos que volver a modificar. Non ten sentido. Remítome o informe do asesor jurídico que dictamina que non se pode incluir ese protocolo. Gracias, Suso. Venga, mira, en canto ao pleno, a grabación do pleno, que non se permitimos gravar, consultando si se podían gravar ou non, a mí se me contestou por personal jurídico que non estaban autorizados os plenos. É certo que máis tarde, en outros plenos, bastante tempo despois, me trouxeron jurisprudencia, solucións que sentaron jurisprudencia, donde sí se podía gravar e despois permitimos gravar perfectamente. Pero cando empezaste a gravar, sin permiso, se dixo a mí, se do alcalde, que non se podían gravar. Por eso, nos dixi que non se podía gravar. En canto que lle foches a xente interventora a pedir unha información, que en aquel momento non eras concelleiro. E o único que se dixo a interventora foi o que queira unha información que solicite por escrito. Creo que a maneira formal de facer as cousas. Solicitaches por escrito, e doses esa información por escrito. E tivestes esa información. Insisto que non eras, en aquel momento, concelleiro, pero non se ocultou nada. Pero o modo de facer as cousas, sí, solicitaron por escrito. Ainda que fora, porque eu era concelleira portavoz municipal, e un 7 veces sobre todo un pouco. E 4 veces o xulgamos. Elevaste por escrito, non? Por escrito se pideu, e por escrito non o deron, e fomos o xulgado. Elevaste despois, non? Sí, cando o xuiz determinou que non tiña Mira, que dar cando falas, deixadme falar, se me interrompides. Cando falas de turismo, señor alcalde, eu creo que son que están aquí neste momento, pues deberíamos de listar referentes a eles, pero en caso, Torís ahora mismo ten un cargo na Xunta, a Xunta depende das leyes que se aproban na comunidade autónoma, no Parlamento de Galicia, entón, pues, que se solicita ao Parlamento de Galicia que, pues, que teñan cargos na Xunta de Galicia, pues, que teñan que facer a declaración, pues, igual ou parecida ou mellor
coche. Por lo tanto, de nada sirve que teñamos a información de un concelleiro se non se ten o de coño. E o límite que dixi, poñemos os pares, os ogros, os irmáns, os cuñados, pois o límite presentamos o consensuamos para facer esa solicitud de cambio de modificación de lei. En cuanto ao acordo plenario, independientemente da legalidade, ou de que contemple a lei ou non, se pode tomar un acordo, e como ti ben dis, hai personas a que non se pode seguir, non? Pues que expresamente esa persona diga, a miña pareja, como é o meu caso, como non está obligada por lei, non quero presentar isto. Non é máis, un acordo plenario se pode tomar, independentemente da ordenanza, e cada un despois que faga o que teña. Pero tamén podemos solicitar, insisto, o cambio da lei, unha ampliación de criterios e unha ampliación de información. Comentaste o tema de que os plenos que naquele momento que non se podía haber grabado e que tivese despois un informe jurídico de sentencias de que sí, Non é un informe. claro, como consultárselo. Presentamos por escrito, pero o seguinte pleno foi grabado. Non eran cada 2 meses, non pasou 3 anos, en cambio normativo. Non, por eso que non ten moito valor o tema legal, porque en 2 meses non modificou a lei. Despois, o tema de que se define implementado no escrito, a falta de alguna información a exposición pública, non dos concelleiros, pública. Cualquier vecino tiña dereito a consultar, ¿verdad? Calquera. Se chegaría a poder verla. E non pude no día que seguinte, 22 ou 3 días despois, dixeseme ver, despois presentando os escritos, unha copia. Pero non se me dixo que tiña presentado o escrito, ¿no? Busquei no eu, presenté fixen o escrito, presenté no escrito. Non se me informou de que, cando o da administración informar, atender os veciños e os ciudadanos. Despois, comentas o tema dos altos cargos, persoas que non participan que son altos cargos do Xunto de Galicia e tal. Mira, estamos avanzados na lei de transparencia, que a Xunta de Galicia está facendo unha lei de transparencia, ainda está en trámite, ainda non foi trámite parlamentario. Teño por agora aquí, el vino, e mirei o que pedían os altos cargos. Son altos cargos da Xunta de Galicia, altos cargos da Xunta de Galicia, non un concelleiro, sino un alto cargo da Xunta de Galicia. Se lle exixe esta declaración deberá incluir tamén aquelas actividades que tivesen desempeñado durante os 2 anos anteriores. Pero non se lle pide que declare os bens dos 2 anos anteriores. Se lle exixe as actividades polo tema de incompatibilidade. Non se lle exixe tampouco a declaración dos bens nin da muller, nin de... O único que se exixe a declaración de actividades dos familiares polo tema de incompatibilidades. Non os bens nin o patrimonio. O sea, que a propia Xunta de Galicia, con un alto cargo da Xunta de Galicia, e exige 2 anos, e non recibimos a revisar os ricos, pedimos 5, 10, 15, 20, e pedimos as mulleres, tal. Porque saben fan así, porque saben que por lei non poden facer así. Porque a propia lei establece. E saben que se fan así, e se ponen eso, van ter alegacións, e non se vai a poder aprobar a lei. E digamos que cando estás nun órgano legislativo, hai que saber o sitio que ocupas. E iso que, digamos que a Xunta de Galicia, digamos, por o Estatuto de Autonomía, ten unha serie de, digamos, de prebendas que pode administrar directamente a autonomía. Pero nós como Concello nunha ordenanza non podemos ir en contra do Código Penal, ni tampouco podemos ir en contra da Lei de Protección de Datos, porque son leis estatais, co cual non ten sentido. Non que sería, yo te digo, sería aprobar una ley, que esta misma ley, con cualquiera de las que presenta la Corte Vecina, no se podría aprobar. ¿Qué es lo que digo? La que si tú la apruebas, perdón,
actualizar cada X tiempo. Eso es lo que se requiere con esta nueva ordenanza de transparencia, que se obliga a cumplir. Esté en el día de mañana, esté gobernando al partido que esté, que tenía que cumplirlo. Y si no quiere cumplirlo, como dice la ordenanza, que derogue. Pero, si no lo aplique, eso es lo que se quiere hacer con esa ordenanza. Eso es un contexto de transparencia. Ahora pedir o patrimonio do primo, do irmão, dos antecedentes penais de todos os conselleiros, eso xa cada un que fala co seu, porque é o seu dereito, porque así establece a lei de protección de datos, que fala o que queira. Pero nós, como consello, como entidade, non podemos obligar. Gracias, Suso. Solo decir que insisto en que debemos de solicitar o cambio da lei, ampliación da lei de datos, sin ir en contra do Código Penal, como decís, ou na lei se pode ampliar, os criterios, mellor non todos, pero algúns sí que se poden ampliar, os criterios, e, sobre todo, independientemente da lei que se pode aprobar aquí, por lei, que ten que adaptarse á lei, se pode adaptar ao acordo plenario que estimemos oportuno. Por tanto, non estamos abertos a que se abra tanto como se queira, consensual tanto como se queira. Evidentemente, esta non se pode consensuar moito porque coincideu mal hoxe, porque temos a mañana a comisión e está no pleno. Gracias, Luis. Bueno, está claro que entón haberá que esperar a esa modificación da lei, pero mientras esa lei non esteja modificada e se adecue a lei de protección de datos, está claro, penso, que a ordenanza non pode incluir esos términos mientras non esté modificada a lei. Entón, nun futuro está claro que as ordenanzas, sí, pero neste punto é a aprobación da ordenanza. Está claro que as ordenanzas son modificables, son derogables, que son son de unha nova ordenanza, que se poden modificar. Pero penso que queda claro que neste momento, a día de hoxe, eso que pedides non é factible porque iría en contra da lei de protección de datos e do dereito do secreto do Código Penal. Yo creo que se pode encaixar perfectamente en este punto, un acordo de cambio e ampliación da documentación da lei. Está claro que una está no Parlamento coa lei, precisamente, pues solicitamos que o momento. Pero vamos a ver, esto poderá presentar como moción no próximo pleno. Está claro que agora o punto é a aprobación inicial da ordenanza de transparencia, non do acordo plenario. O acordo plenario pues habría que levarlo a cabo, traído como unha moción, e será aprobado no pleno no seu caso, e será trasladado a Xunta de Galicia cando aproba a lei. Pero que agora o punto do día é exactamente a aprobación inicial do concello da ordenanza de transparencia. Esto non quere decir, non hai que levar un acordo plenario para decidir que en un futuro se vai modificar a ordenanza. Por suposto que as ordenanzas son modificables en calquer momento. Non fai falta facer un acordo plenario conforme a ordenanza se poida modificar. Penso eu. Pero hoxe estamos tratando este punto. E independientemente que o punto hai que aprobarlo así, aprobarlo como aprobarlo, votar en contra, si se pode tomar un acordo, fora dese punto, en referencia a isto. Pero bueno, repito, este punto se pode traer ao pleno, pero que agora mismo este punto non está incluído no orde do día. Entón, sabes que non se pode traer no orde do día, non sei que está por urgencia. O motivo non é urgente, sabes que hai pleno todos os meses, é dicir, no pleno de Xaneiro, podes traer a modificación puntual da ordenanza e o acordo plenario de que en canto se modifique a lei, pois facer a modificación da ordenanza e ampliar os términos que a lei recolla. Pero agora mismo, esto é o que hai, esto é o que está ajustado a lei e ajustado ao Código Penal, e que non hai máis, é o que hai. Estamos como que aquí estamos atados tanto pola lei de protección de datos como polo dereito ao secreto. Sinceramente, a sensación de que me dan que non queredes que se amplíe. Mira, digo esto mismo que Suso. Eu para colegiarme no Colegio de Abogados tuve que presentar o certificado de antecedentes penales. Tampouco teño ningún problema en presentarlo. Quero decir, é algo que non me preocupa. É o dos bens e non me preocupa menos. De feito, en 6 meses, como comprenderás, nin a miña parella, nin o meu home, nin eu nos fixemos ricos. Entón, preocuparía que en tal caso aos concelleiros saíntes que teñen algo que declarar, no caso que tivese. No noso caso que levamos aquí 6 meses, me parece que pouco nos asusta o de presentar os bens, pero bueno. Na loita contra a corrupción, todo o que podamos acordar todos e tantos, todo foi da Repito, como comprenderás, en 6 meses
que se pueda hacer un gobierno, pero bueno. No, no, si no te digo nada, hemos decidido que se ya la que también, no hay gente, no también, pues prima. Pero entonces, ¿quieres que se apruebe o que lo aprobará y que se ya? ¿Cómo estamos tratando ese tema? No, este tema o tema de hoy, aprobación inicial de ordenanza de transparencia, está muy claro. Pleno, ¿cómo se trata? No hay modificación de ordenanza de transparencia, Todo lo ¿eh? que queda. Aprobación inicial. Bueno, vamos a descansar. ¿Qué es para ti? Sí, simplemente para una cosa. Vamos a ver. Que quede claro. Cuando dice la bancada en el tema de transparencia, porque somos el segundo Concello de Galicia que se aprueba un ordenanza de transparencia a nivel local. Y toca ser vecino de Cambados porque quiere consultar. O segundo, somos el segundo Concello de Galicia que emite os plenos en streaming. O segundo, queremos ir, a que queremos ser a vanguarda. Vamos a ser cautos, vamos a hacer as cousas ben, paso a paso, en o momento que toca. No tema de que non queramos presentar este documento que está a Xunta aprobando. A Xunta está aprobando unha lei de transparencia en virtud da lei 13/2012, da lei 9/2013 de transparencia do Estado. Eu creo que me expliquei mal antes. Vamos a ver. Xa houve un antecedente, hubo un anteproxecto de lei onde se pediu un informe á Axencia Española de Protección de Datos e especificou o que se tiña que mudar para cumprir a lei de protección de datos, da propia lei de transparencia. A lei é a que é. Non vamos a querer rizar o rizo. En o tema de transparencia, permite que se diga que para luchar contra a corrupción, máis do que está facendo o Concello de Cambados, non fixeron os outros 300 concellos de Galicia. E nos levamos 6 meses, como acabas de decir. O sea que vamos a ponernos no nivel que está. Somos aí a segunda ordenanza que se aproba a nivel autonómico. A segunda. E o segundo concello que emite os plenos en streaming, despois do Concello da Coruña. O sea que vamos a ser cautos. Gracias, Suso. Luis, ¿quieres aportar algo más? No. Que si no nos movemos de aquí. No. Sí. Bueno, vamos a proceder entón a votación. Votos a favor da aprobación desta ordenanza de transparencia. Votos en contra, non hai abstencións, tampouco. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 3. Aprobación se procede do acordo de goberno en defensa dos servizos sociais municipais. Tiro, por favor. Sí, boa noite. Este acordo de goberno é un modelo similar ás mocións que se están presentando en outros concellos, non só de Galicia, tamén en todo o Estado, e ten a ver cunha lei, a lei 27/2013, que a teño aquí, chamada da racionalización e sostenibilidade da administración local, unha lei elaborada nun contexto económico de crise, entendo eu, e baixo o dictado deses preceptos de austeridade tan característicos dos partidos de corte neoliberal, como debe ser o propio Partido Popular. Entón, pois, este modelo de moción paso a lela por riba e despois, pois, unha pequena defensa da mesma. Supón un dos maiores ataques á autonomía local e a capacidade de gestión dos concellos de todo o período democrático, un intento concreto de eliminar e destruir servicios sociais municipais, un intervencionismo sin precedentes nos municipios por parte do Estado e en algúns territorios, en algunhas comunidades tamén por parte da administración autonómica. Esta lei, lonxe de solucionar os problemas endémicos das corporacións locais, sinaladamente o insuficiente financiamento económico, elimina gran parte das posibilidades de actuación dos concellos, sobre todo en materia de acción social. Pois esta lei xa foi obxecto de numerosos recursos de inconstitucionalidade. Eu non sou magistrado, pero a mí a todos luces parece inconstitucional. Recursos de inconstitucionalidade interpostos por máis de 3.000 concellos en toda España, que representan a máis de 15 millóns de habitantes e apoyados prácticamente por todo o arco parlamentario, por toda a oposición no Congreso de Diputados, non? Esta lei, pois, digamos que enche de incerteza e preocupación a todos os servicios sociais dos concellos e, por outra banda, digamos que non aclara tampouco cal vai ser o futuro do financiamento económico dos servicios sociais municipais, tanto
prazo que os concellos sigan prestando servicios sociais municipais e a propia administración autonómica seguirá dotando de financiamento para o correcto funcionamento dos mesmos. Por todo iso, entendemos que hai unha necesidade imperiosa de seguir prestando servicios sociais por parte dos concellos, porque a crise, a grave crise económica, a pesar do que algúns repiten, pois non rematou, se ven visos de rematar a curto prazo, cando menos para aquelas persoas, para aqueles colectivos máis castigados da sociedade que representan cando menos pois unha terceira parte da mesma. Non? Por lo tanto, nós entendemos que débese aclarar esta situación, non se pode seguir con esta incerteza, os servicios sociais municipais son básicos, esenciais, para prestar atención que requiren os colectivos máis necesitados da sociedade e por eso instamos ao acordo por parte deste pleno para que a Xunta de Galicia garante a continuidade dos servicios sociais municipais, un financiamento aceitado e remitiríamos este acordo á Presidencia do Goberno de España, á Presidencia da Xunta e á Consellería de Políticas Sociales. Gracias. Gracias, Chino. Sí. Bueno, pues desgraciadamente, en parte de la exposición que acabas de hacer, Tino, te razón. Y digo desgraciadamente porque es cierto, en algunos aspectos, que a ley de representación y sostenibilidad de la administración local, pues se mete demasiado, entendemos, recorta demasiado las competencias dos concellos. Evidentemente, pues los concellos son administración más cercana a los vecinos y son los que conocemos mejor con esas peculiaridades y las necesidades de nuestros municipios. Entonces, pues bueno, hay aspectos donde nos deberían de deixar máis libertades para poder autogobernarnos os concellos. ¿No? Esta lei para as competencias que lle corresponden a partir da vigor desta lei ás diferentes administracións, en concreto a administración local, e, bueno, pues nos encontramos con algunos criterios que abarca a lei, como que, por exemplo, os concellos non poderían ter conservatorios ou escuelas de música, como ten, por exemplo, o Concello de Cambados. ¿No? Bueno, pues nós estamos perfectamente de acordo en que exista este servicio, tanto estamos de acordo que creamos nós, e creemos, ademais, que para o desenvolvimento pues, da sociedade, e ademais porque non lo solicitaban moitos pais e nais de Cambados, que se crease este conservatorio, se creou. Esta lei, por exemplo, non permitiría ter un conservatorio, por eso a lei pues, entendemos que sí que necesita certas modificacións. Tamén di, por outro lado, a favor dos concellos, a lei que o mantemento, por exemplo, dos colexios, que hasta a fecha, hasta a data sempre foi competencia dos concellos, bueno, pues a entrada en
máis financiación. A verdade que este debate xa está hai moitísimos anos, eu creo que hai décadas xa. Aquela Axenda 21 que falaba da financiación das administracións locales, sí que facían referencia a este aspecto, pero a verdade que estuvo bastante parado por todos os gobernos que pasaron por diferentes administracións. Aquí non vamos a facer política ni tirar conta de ningún partido, porque se fixo unha primeira transferencia do goberno de España, do goberno estatal, ás comunidades autónomas, pero queda esa segunda transferencia, que é das comunidades autónomas aos concellos, que como decíamos no inicio, os dos coincidimos en que, e algo obvio demais, sendo a administración máis cercana ao cidadano, ao veciño, pois coñecemos mellor as necesidades dos nosos municipios. Tamén é certo que nos encontramos con casos favorables, como que é a Diputación, por exemplo, é unha administración que non ten competencias en materia de servicios sociais, pero sí que está financiando e está apoiando aos concellos. Tamén é certo que nos obxectivos xerais dunha Diputación é dar de auxilio e colaborar coas entidades menores que son as entidades locales, os concellos. Entonces, bueno, en todo caso, sí que nos interesa que o concello teña máis financiación para servicios sociales, evidentemente, e sí que nos interesa ter máis competencias. Nos vamos a votar a favor. Non sei se se consultou... non sei se tamén é certo que me resulta curioso que presentaste isto, Tino, pero tamén é certo que o centro de día, por exemplo, o metedes no consorcio, donde o concello perde competencias aí. Se o centro de día fora administrado por o propio concello, pois, bueno, pues, ampliaríamos as competencias do concello. É un pouco contradictorio do que solicitas no acordo, porque realmente... Perdona que te interrumpa, o concello ainda non está abrido o consorcio. Bueno, solicitaxedes, creo que hai... Solicitamos unha reunión. Vale. Despois de que preguntei por escrito aquí se se solicitou... Sí, contestaste ahora. Vale. Eu solicitei, non se me contestou. Sí, pero páginas preguntando sobre solicitaste no día do pleno Sí. Entonces, bueno, pues así que se me contesta. Si o centro de día estáis interesados en entrar no consorcio ou non. Gracias. Bueno, en todo caso, eso decir, perdón, que sí, estamos de acordo, que hai máis financiación e máis soluciones para o concello e vamos a estar a favor. Gracias, Cristina, por favor. Bueno, en primer lugar, agradezco outro voto favorable. A palabra clave aquí non é competencia, é financiamento. Os concellos non queremos gañar competencias, o sea, non é a nosa, non é o que pretendemos aquí. O que queremos é que se garanta a continuidade dos servicios sociais municipais con financiamento asistado. De feito, se vos fixades ben, no acordo, literalmente, o que di é instar a Xunta de Galiza a garantir a continuidade dos servicios sociais municipais, así como a súa xestión por os concellos, a partir do mes de xaneiro de 2016, un financiamento adecuado. Creíamos que a Xunta de Galicia ia despexar isto xa antes do proceso electoral que acaba de concluir, pero non o fixo. Pero bueno, a ver, non, repito, non se trata de gañar competencias. Somos conscientes de que as administracións locais, os concellos que teñen os concellos e tamén as propias diputacións, o que teñen que facer é prestar servicios, executar leis. Non temos capacidade legislativa, temos moi claro. Pero repito, aquí do que se trata é unha cuestión meramente económica, dunha opción ideolóxica que aposta por non financiar, por non dar un sustento económico axeitado aos servicios públicos, aos servicios sociais. Nós si apostamos claramente por os servicios sociais, por os servicios públicos, outros parecen inclinarse máis por opcións de carácter privado, non? Outros parecen preocuparse máis por cuestións relativas ao déficit, e nós parecemos preocuparnos máis porque os cidadáns, as persoas, poden recibir correctamente servicios públicos. Está na pregunta que formuláxedes e que vai respostar posteriormente a cada deste, pero bueno, xa que mencionaxes, a la Xunta de Galicia nos deixara facer. Xa nos gustaría, pero parece ser que non. De
Dende que chegamos aquí, e creo que o vai dicir despois a alcaldesa, para nós rematar ese centro de día e poñer en funcionamento foi unha prioridade absoluta. Numerosas chamadas, perdín a conta das veces que chamamos a Santiago, perdín a conta das veces que mandamos emitir a Santiago. O anterior conselleiro, cando era Consellería de Benestar e Traballo, non nos deron cita, deixou de ser conselleiro sin darnos cita. O anterior xerente do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, o señor Roberto Rodríguez Martínez. Unha vez, por fin, despois de numerosas chamadas, chamaba todos os días, a principio da semana, a mitad da semana e a final da semana. Por fin, finalmente, a semana que deixaba de exercer como xerente, cando pasou a ser nombrado director da de Galicia, chamoume. Non me dixo absolutamente nada, dixo-me que iba a decir a semana seguinte, e sin despedirse, deixou de ser xerente, sin decirme absolutamente nada. Por fin, finalmente, sabedes que a alcaldesa non sei como recibiros o pasado luns 7 de decembro. E, bueno, digamos a alcaldesa o que vai ser ao respecto. Xa vos digo, si a Xunta do Partido Popular, igual que o Goberno Central do Partido Popular, apostaran realmente por servicios públicos, municipais, por servicios sociais, e os dotaran do financiamento aceitado, pois evidentemente nós somos os primeiros en recuperar todos os servicios públicos privatizados polo Partido Popular, incluídos os do Concello de Cambados, que son a inmensa maioría. Pero, desafortunadamente, eso non depende de nós. Non temos ni a competencia, ni a capacidade legislativa, ni evidentemente temos a capacidade orzamentaria, non temos esa capacidade autonómica. E non nos queda máis remedio que seguir os pasos e atender as razóns que nos poñen en riba da mesa a Xunta de Galicia. O que queremos é abrir ese centro de día o antes posible para que cumpra o servicio tan necesario neste pobo. E, por outra banda, si vos, como parece ser, erades partidarios de adherir a Cambados ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, non entendo como ao longo de todos estes anos non quixechedes, porque Cambados debe ser dos poucos concellos en toda Galicia que non forma parte do consorcio. Non sei se porque foi unha entidade que se estou naquela época maldita do bipartito, pero dende logo non acabo de entenderlo, porque non era necesario ainda, digamos, que se chegara a culminar a obra para que quixera que se solicitude ou iniciar esos primeiros trámites. Dende logo entendo que no momento que se tenden os terrenos para a construcción de un centro de día, ou se non, cando menos, no momento que se inician as obras, se podían dar por iniciados esos trámites que agora temos que facernos co seguinte retraso dos meses que iso conleva. Gracias. Gracias, señor. Luis. Bueno, chicos, dices que tuviste que rematarlo no remataste nada. A obra estaba totalmente contratada, gestionado por Partido Popular, porque encima parece que no nos preocupamos para nada do centro de día. Gestionar a subvención, a axuda para este centro de día, que vai subvencionada a obra civil ao 100%, pois non é un mero trámite. Eu tuve que facer moitos viaxes a Santiago, pero moitos viaxes a Santiago durante moitos meses, casi diría anos, probablemente pasou de 2 anos, a xestión para poder conseguir ese centro de día. Entonces, si hoxe en día hai un centro de día, e si vos podedes escoller ahora ou estudiar a posibilidad de entrar no consorcio ou non, precisamente o anterior goberno do Partido Popular en Cambados, fixo esa xestión e conseguiu para Cambados un centro de día. Pues chegaría a todo, tamén os días que pouco menos que conseguiste vos o centro de día. Non tuvistedes que rematar o centro de día, a civil estaba completamente contratada e en execución. Por lo tanto, pues eso é unha gran xestión, entendo eu, e non é fácil. E as visitas e as solicitudes de entrevistas que fixen eu, non sei se foron máis ou menos as túas, pero desde logo, insisto en que tardamos probablemente máis de 2 anos en poder chegar a ter e ver iniciada esa obra, que hoxe en día, felizmente, está rematada. Que vos queda é xestionar, e nós estamos precisamente estudiando e facendo un estudio de viabilidade para escoller cal das dúas opcións colleríamos finalmente, se a de adherirnos ao consorcio ou gestionarlo públicamente desde aquí. En todo caso, decir que xogamos con as mesmas ferramentas,
dando axudas para os elementos do día a día, e incluso, ano a ano, intentar mellorar os servicios. Pois si en vez de un fisioterapeuta podemos ter dous, especialistas en diferentes patologías que pode ter a xente maior que vaya ali, etc. Entendo que ano a ano que temos que mellorar a prestación de servicios. Ainda entrando ou non no consorcio, o é gestionado, que este en xestión e que este desenvolvendo a actividade ali, e que non acaba a xestión. Como se decía, pues habrá que buscar especialistas, chegamos a ter especialistas pues para cada un, evidentemente sei que é unha utopía, pero bueno, pues o que temos que intentar... Sí, perdona, é que creo que nos estamos desviando un poquinho do tema, e penso que a adhesión ou non ao consorcio e ese tema, eso virá pleno próximamente, é que nos estamos desviando moito e o que pensábamos que iba a ser un pleno un pouco curto, pois estáse alargando demasiado. Se non te importa, no, sacou do Luís que dixo, falando do tema do centro de día, presentei unhas preguntas e contestoulle. Pois non contestou esta pregunta de conxeitos, e la que me digo que estou fino, e se non te importa, deixamos iso para o debate para o próximo pleno, non será este punto. Siempre entenderás que falando de servicios sociales, pois bueno, era moi probable que salía este tema. Claro, pero vamos a ver, o punto é a aprobación do procedido do acordo de goberno de defensa dos servicios sociais municipais, vale? É que si non, é que estamos a deixar vacío de contenido cando le vemos o punto de adhesión ou non ao consorcio, como de deixar vacío de contenido se o debatimos todos. Se pode falar con respecto ao tema, hoxe non vamos a hablar de dentro de él, estamos, yo creo que claro, que este debate claro, pero digo porque nos estamos un pouco alejando un pouco do tema, ¿no? Para non alargar o tema demasiado. No, 20 segundos. Vale, pero que dices que saque o tema, me parece increíble que tienes que sacar o tema cando sacaste ti. Eso para empezar, evidentemente non rematamos obras, non vamos a la mano allí a pintar e a pasar la paleta, vamos a visitar para que a empresa Cortiza se dé la presa para rematarlo y como tal entregar unha obra pasado el 9 de novembro. Vale, despois está tamén insistindo. Veña, gracias. Eso tema y seguiremos porque no próximo pleno vai ir. Perdona. Os vecinos de Camales están vendo que efectivamente saca atención. Bueno, vamos a proceder a votación. É igual, o que pasa que é normal que con tanto debate non se perda e xa non sabe ni quen empezou. Bueno, votamos entón, votos a favor desta aprobación. Abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto do día. Punto número 4, aprobación se procede de acordo de goberno en apoio ao equipo de prevención de drogodependencias do SPA de Vila García da Arousa. Dino, por favor. Sí. Bueno, o igual que o acordo de goberno anterior, estáse presentando, pois, sinaladamente nos concellos de Vila García, Meis, Ribadumia e Cambados, este acordo de goberno, pois, en algúns concellos en forma de moción. ¿Por qué? Bueno, porque o Servicio de Prevención de Drogodependencias de Vila García da Arousa, o Sistema de Prevención de Axuda, pois, levamos encargándose de executar toda a programación de actividades informativas e formativas en relación coa prevención do consumo de drogas que se levan a cabo no Concello de Cambados. Estas accións foron posibles gracias ao financiamento da Consellería de Sanidade para atender precisamente estas drogodependencias froito dun convenio de colaboración. Nos pasados días acabamos de coñecer unha resolución pola que a Consellería de Sanidade informa de muchas subvencións por os anos 2015, 2016 e 2017. En a mesma figura un recorte de máis, volvemos outra vez por recortes, un recorte de máis dun 40%, concretamente un 42,90% na axuda que se concede ao SPA de Vila García da Arousa, que inclúe tamén o Concello de Cambados. A ver, nos entendemos que o Servicio de Prevención é un referente a nivel galego, tanto polo número de accións que leva a cabo como polo facer dos seus profesionales. Si comparamos o que era a asignación das axudas en anos anteriores a actual, vemos que antes asignouse 61.805,51 euros para un período de 14 meses, non chegaba ni a 15 meses, e agora o que nos dan son 63.020 euros para un período de 25. Vale, eso supón que, volvo a decir, un recorte dun 42,9% e o que proporcionalmente deberían darnos deberían ser 110.300
que non se pode permitir dito recorte, dende logo entendemos que hai que denuncialo e hai que instar a Dirección Xeral de Saúde Pública, a Consellería de Sanidade e a Xunta de Galicia para comunicarles este recitamento ante o recorte na axuda para a prevención de drogodependencias, ¿no? E que se manteña como mínimo a aportación que se viña realizando a toda hora. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Luis. Sí, ben, pois a verdade é que durante moitos anos o Estado de García estuvo desenvolvendo actividades no Concello de Cambados e no Concello da Comarca. Nós, pois, xa en aquel momento tínhamos firmado este convenio con eles. Eran ademais unhas actividades moi valoradas por os diferentes colectivos con os que se relacionaban, tanto coas AMPAs, cos profesores, nos colexios e actividades propias organizado o Concello de Cambados no Centro Sociocultural da Merced para nenos e nenas de Cambados. Cada ano se celebraba un ou dous cursos ou actividades e programas por menos anuales dentro do Concello, do SPAC, e a verdade é que, bueno, pois, creo que sempre, como decía, se estuvo moi valorado por todos os usuarios dese servicio. Nós estamos a favor tamén desta proposta e, ademais, intentaremos facer xestións, evidentemente, na medida das nosas posibilidades para que se retome. Preguntaremos, en todo caso, non sei se vos puxeste en contacto coa Xunta de Galicia en referencia a este tema. A ver, falamos, o sea, en realidade, esta información chega no xusto unha semana despois de que a alcaldesa, máis eu, asináramos que a directora do Servicio de Presidentes o convenio que se viña renovando adecuadamente. Non tiñemos ainda noticias desto. E a propia directora do Servicio de Drogodependencias de García, de Prevención de Drogodependencias, que nos informa al respecto, e entón ela, digamos, que coordina as accións a través dos 4 concellos e ela quien está instando, digamos, a negociación directa da Xunta de Galicia e estamos, en principio, a unha reunión que manteremos en Santiago, pois nos vindeiros días, esperemos, que non teñan a ben atendernos e espero, pois, que escoiten a demanda dunha comarca. A ver, non solamente que na comarca dos Salneres se xa ben coñecida pola problemática que temos as drogas, pero que, ademais, estamos falando dunha comarca con unha altísima densidade de población, das máis altas de Galicia, e, desde logo, con unha población moi elevada. Non pode ser que este recorte afecte de esta maneira unha comarca de importancia dos Salneres. Entón, pois, agardamos que se teña ben e que nos vindeiros días, nas vindeiras semanas, pois, se rectifique e se manteña a contida que se viña adoptando hasta agora. Además, constanos de que no tanto no Concello de García como no Concello de Coruña se presentou tamén esta moción, que a mesma que se presentou nos outros concellos, non teño noticias de mail, non sei se se presentou, pero me imagino que sí, porque digo, ¿no? Desde o propio espacio se en contacto con nós precisamente para que excluyésemos esta moción ao pleno. É exactamente unha copia da que se presentou nos outros concellos que tamén foi xa aprobada. No, o tema é que, claro, o importante facer a xestión coa Xunta de Galicia, porque ao mellor resulta en dúbida estes datos absoluto, pero que non sei se ao mellor vai haber outra orden por outra vía, que a veces pasa, non é sempre así, pero hai veces que unha axuda que se estaba recibindo durante anos se desdobla, digamos, en dúas vías, e ao mellor pues, a financian desde dúas direccións xerais. O gallase a eso, o asunto, o tema, eu creo que a Secretaría de Organización de Galicia, pois a mellor vai ter outra convocatoria en outra línea que poida compensar a mellor esa práctica. Nós estamos de acordo en que a presentación de casos, que está facendo o espacio, eu diría máis que valorado como positivo e bom, é necesario, eu creo que é necesario, non se pode deixar de traballar na loita, non? Pois, sobre todo, na loita contra esa lacra que é a drogodependencia, a mellor maneira de traballar é coa prevención, desde logo, non? E precisamente pois, esa prevención que está traballando os padres de García e non estamos de acordo con ese apoiar. Non sei se haberá outra financiación por outro lado e habrá un desdoblamento, pero que está claro que o que se rebaixaron por nos daremos. É dicir, acalabaremos que lle correspondería por puntos tan X cantidad
cantidad, agora esta cantidad rebaixouse. En ningún momento na decisión, na resolución que adoptou a Xunta, se aclaraba que fose a haber unha financiación por outro lado. Entón, por iso se solicita esto, e sobre todo que se solicita a revisión dos baremos. Aquí exactamente non o pon así, ou como rexeitamento do non recorte da axuda, pero si nos consta que o que solicita é a revisión dos baremos, precisamente por iso. A ver, precisamente tengo aquí a nota do SPAD, ¿no?, con un resumo do que é a orde da Xunta de Galicia do 2 de junio de 2015. E é ese cambio de criterios o que nos perjudica claramente, pero dunha maneira incomprensible en canto hablaremos de poboación, porque eu non acabo de comprendero, non? Evidentemente, a hora de dictaminar, a hora de avaliar a continuidade ou non dun servicio, dependerá do número de indicadores que ti queras situar, os criterios que depois se determinen e as cuantías que depois se determinen, non? Entón, claro, eu, sinceramente, o que vexo aquí é un afán, novamente, pois, de reportar económicamente, non? E, dende logo, pois, hai como unha, cando menos, unha media trampa, no sentido de que, sí, incrementamos ligeramente a axuda, pero en realidad o que están facendo é recortarla prácticamente, porque o que facían antes era prognosticar ou dictaminar por un período determinado que non superaba nunca os 15 meses, estaba en torno a 12-14 meses, e agora fan por un período de 25, que me parece un período demasiado longo, e a fin de contas o que trae pues, é precisamente eso, un recorte brutal na cuantía destinada para este servicio tan necesario nesta comarca. Gracias, Tino. Luis, no sé si queréis aportar alguna cosa máis, penso que quedou claro. Bueno, procedemos entón a votación, votos a favor, votos en contra, non hai abstencións tampouco. Pasamos ao punto número 5, dar conta da resolución citada por a alcaldía. Bueno, primeiro no que xa temos, por comunicación do pleno. Doulle a palabra a Tino Cordal, tamén porque queres facer unha aclaración unha das resolucións. A ver, parece importante isto, ainda que non ten que vir como unha moción e como un acordo de goberno a pleno. Modificamos na Xunta de Goberno, elaboramos unhas novas bases para a concesión de axudas de emerxencia social dentro do programa básico de inserción social. Intentaré ser breve, son 9 páxinas, non as vou ler, non as vou subir todas, vale? A ver, por que facemos isto? Bueno, porque entendemos que seguimos a padecer unha grave crise económica que non parece rematar a curto prazo, con recortes por parte das administracións centrais, fundamentalmente tamén autonómica, que afectan aos máis débiles da sociedade, e aí queremos que o papel dos concellos, o papel de posibilidade, por o coñecemento que teñen os veciños e veciñas a hora de dar unha resposta rápida e urgente ás necesidades da súa poboación, pois o que queremos é precisamente modificar esta situación, reducir o enfoque asistencial que tiñan ata agora estas axudas, garantindo pois criterios de igualdade, de justicia social, nun marco de inclusión. Para lutar contra a exclusión social, entendemos que queremos que actuar de maneira decidida pola inclusión. Por iso, o que facemos é unhas novas bases para a concesión de axudas de emergencia social, incrementando a cuantía e extendendo tamén os tipos de axudas. É relevante, porque hai un incremento sustancial e un aumento tamén dos tipos de axuda. A ver, o marco legislativo xeral, tanto estatal como autonómico, nos confía aos concellos a potestade para establecer e regular este tipo de recursos. E, bueno, son axudas de emergencia social destinadas a paliar situación transitorias de necesidade, garantir mínimos de subsistencia, reforzar procesos de integración familiar e inclusión social e prevenir situacións de exclusión social. Estamos a falar de axudas para alimentación, para vestimenta, para vivenda, para usos básicos de vivenda, equipamentos das mesmas vivendas, medicinas, tratamentos, pois de todo tipo médicos, por exemplo, gafas, alojamentos alternativos, desplazamentos de urgencia, accións extraordinarias en domicilio, cando existen ritos sanitarios e incluso enterramentos. Vale? Entón, de aquí diferenciamos básicamente dúas grandes tipos de axudas, unhas de pago único, puntuais, para cubrir as necesidades básicas de alimentación, vestido, etc., para tamén pagos de aluguer, hipoteca, para pagos relativos de auga, luz, de gas, para
carácter puntual. E despois, a maiores tamén, axudas de carácter mensual, con carácter periódico, para a cobertura de necesidades básicas, as mesmas de antes, alimentación, vestidos, gastos farmacéuticos, etc., unha vez ao mes, unha duración determinada, en principio 6 meses, que se poderán prolongar sempre en función dos informes dos nosos traballadores sociais. Os requerimentos, pois basicamente, ser cambades ou cambadesa, estar empadronado en cambados, cando menos cunha antelación mínima de 6 meses, e, bueno, xa vou resumindo, os indicadores son públicos, digo, para todos os vecinos, podelo ver xa, estará na página web, podedes optar unha información bastante longa, como digo, son 9 páginas, porque son unhas bases moi completas, entendo eu, non? E atendemos os indicadores en función das rentas, das familias, en función das súas necesidades, seguindo os indicadores públicos de renta de efectos múltiples, vale? Inicialmente, as condicións das axudas, a vos digo, serán por un período máximo de 6 meses, nestas que son de carácter mensual, as outras son puntuais, para as situacións de emergencias, e serán os traballadores que nos podan prorrogar ou non, en principio por 3 meses, que podrían ser a maiores. Será a Xunta de Goberno Local, o órgano competente, en determinar ou otorgar estas axudas, non? E podemos dicir que o pago das mesmas, o pago destas axudas, farase ben mediante transferencia bancaria ou talón nominativo. A verdade é que levamos meses traballando nesto, desde que chegamos foi a primeira iniciativa, a primeira medida na que nos pusemos a traballar, por lo menos en servicios sociais, e tuvemos que consultar informes jurídicos, etc., porque valoramos a posibilidade de tarxetas modeleiros, valoramos a posibilidade de unha serie de bonos, e ao final concluímos que o mellor para quedar cubertos xurídicamente sería facelo mediante transferencias bancarias ou mediante talóns nominativos, que van ser o formato que finalmente teñen as axudas, non? Cando extinguiremos estas axudas? Bueno, pois serán as causas, ou tamén moi sinxelas, en primeiro lugar, cando atopemos que os datos se ocultaron datos para recibilas ou se falsearon os mesmos datos, cando desaparezcan as circunstancias en función dos baremos establecidos que deben orixe a concesión das axudas, cando os beneficiarios se den de baixa no padrón municipal, por tanto, dixen destes residentes en cambados, cando non se presenten facturas ou documentación que den lugar á axuda concedida, no prazo establecido para elo, cando se dé cumprimento do prazo da duración desa prestación económica e, por último, cando faleza o beneficiario da axuda como é obvio. Nada máis, penso que era necesario facelo público aquí hoxe, estamos en datas de Nadal e un pouco máis de mediación. Moitas gracias. Gracias, Tino. Bueno, xa que existe esta valoración por parte de Tino, vou pasar a palabra, pues, si vos queredes decir algo, pues tamén que teñades oportunidade de facer. Bueno, decir que... Perdón, sí. que lle din dúas veces. Decir que, desde logo, pois, a partida de emergencia social sempre foi unha partida, pois, importante e imprescindible nos orzamentos dos últimos anos, hai moitos anos, do Concello de Cambados. Está ben cambiar os criterios ou amplialos, pero fundamentalmente o que é necesario é máis financiación na medida das posibilidades. Haberá que ver para o ano que ven, o orzamento do Concello medra e, evidentemente, pois, ampliar esa partida fundamentalmente, porque está ben ampliar os criterios, pero fundamentalmente, como digo, é falta de financiación para financiación. Gracias. Bueno, pasamos entón ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 6, contestación a preguntas formuladas. Contestación a preguntas formuladas por don Luis Arroyo Laguna, Concello do Partido Popular de Cambados, presentadas o día 25 de novembro, 26 de novembro de 2015, por eso nombraron no anterior pleno ordinario. Primeiro, instalarse na memoria da documentación audiencia baixo marquesina que debe visitar dependencias de os servizos do Concello. Previamente a súa instalación resulta necesario proceder á dotación dunha soleira de formigón. Unha vez realizadas as obras e a maior brevidade posible, levarás a cabo a súa instalación. Executar algún obra proxecto no novo parque infantil de Castela Maiores do Cais proxectado actualmente. Está traballando a posibilidade de dotar os terreos colindantes co parque infantil dunha zona de esparcemento con aparatos biosaludables e tamén unha área recreativa tal como nos están solicitando os vecinos. Solicitaron desde o Concello a adhesión ao consorcio varios dos servizos sociais de Presenta Xiralito para o funcionamento do centro do día de Cambados. Bueno, non sei se vos dades por contestados no que vos contestou Tino ou queredes que vos aporte algo máis. Mira, eu que vos podo ampliar na
actualización con información relativa aos trámites que haberían de ser adoptados para a integración no Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Segundo o previsto no artigo 33 dos Estatutos do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar para a incorporación ao Consorcio, exíxese a adopción da decisión de incorporación polo Pleno do Concello polas maiorías legalmente establecidas, debendo aprobarse así mesmo no dito acordo os Estatutos do Consorcio, así como o convenio de incorporación a este. Xúntase co presente escrito o modelo de acordo plenario para a integración ao Consorcio, o convenio de incorporación e os Estatutos do Consorcio publicados no BOVA número 131 do 7 de xullo de 2006. Unha vez aprobada a incorporación ao Consorcio e a proposta de convenio de incorporación polo órgano competente, deberá remitirse a este Consorcio a documentación justificativa da legal dita aprobación, co fin de procederse á tramitación da asignatura do convenio polas partes. Para calquera relación ou información adicional, pode ponerse en contacto coa agencia de Consorcio, etc. Nada, os datos, o número de teléfono e o correo electrónico. Bueno, entón decir que, por suposto, isto chegou esta mañá, non tivemos ainda tempo de estudiarlo en profundidade, miraremos cales son os requisitos e cales son as condicións que nos propón o Consorcio, así mesmo como os estatutos, e unha vez que teñamos estudiado, pois si pensamos que é conveniente, pois traemos a pleno e aquí debatiremos pois sobre a conformidade ou non de adherirse ao Consorcio. Como nos expuxeron na reunión antiga o 7 de decembro, deronnos unhas cifras, nós tamén vamos a mirar un plan de viabilidade para que o propio Concello pois pode sufragar os gastos, pero que nos dixeron nesa reunión, no centro de día, bueno, constan unhas 40 plazas, me parece, non? O precio sería, pois, estimado en 11.000 euros por usuario. No caso de gestionar o Concello, pois eses gastos serían sufragados polo Concello, xunto coa aportación que fixese o usuario, e no caso de adherirnos ao Consorcio, pois o Concello asumiría unha terceira parte. Sería entre a Xunta, entre o Consorcio e entre o usuario. Entón, o dito, sanitariamente está claro que para o Concello de Cambados nestes momentos sería complicado, pero tamén hai que ver tamén as condicións que nos establece o Consorcio, porque ao mellor as condicións e o que di no estatuto pois tampouco non satisface o que queremos para os nosos vecinos. Entón, pois, eso, estudiarémoslo, seguramente que no vindeiro pleno, pois, xa vos diremos tamén algo, incluso poderíamos facer unha xunta de portavoces e falar sobre o tema e mirar a ver que opinamos entre todos os grupos municipais para ver a viabilidade ou non. E nada máis, damos por rematado, entón, non sei que, perdón, sí, perdón, robos, sí, o número 7, robos e preguntas, bueno, non sei se queres aportar algo respecto ao punto do... Vale, entón pasamos ao punto número 7, que nos faltaba, robos e preguntas. En preguntas, si hay licencia, permiso de medio ambiente e de patrimonio para a Cala do Monte da Pastora, y en robos, alumbrado, desalumbre, o sea que esperamos que se instale alguna luminaria a mayores na carretera autonómica Cambados Vía no cruce que va para a Ribaucha. Y otro robo, sin la virtud, pero señor portavoz do Goberno, bueno, foron varias xa nos plenos que recibimos diferentes amenazas que se hai alguna información hoxe, dixo vostede, que igual os concelleiros do Partido Popular teñen algo que esconder, es decir, sonaba a ameaza, non temos absolutamente nada que esconder, avanzar, si tes alguna documentación, o xulgado está aí para ir, e punto. Gracias. Bueno, pues